Pois eu creo que somos concellos completamente complementarios, non? As relacións son absolutamente moi fluídas porque a nosa tendo a propia identidade. É certo que nos estamos a capitalidade a 5 km, a 6 km de Ourense, non? Por tanto, podíamos ser perfectamente pois unha zona de Ourense capital. Pero, sin embargo, temos a nosa propia identidade, igual que yo unha magnífica relación con Ourense. Que é o que nos dá? Pois Ourense nos dá traballo, Ourense nos dá comercio, Ourense nos dá termalismo, Ourense nos dá servicios, e nos tamén lle damos traballo, porque no noso parque empresarial, onde traballan preto de 2000 personas, hai moitos veciños de Ourense. Nos tamén lle damos servicios, como por exemplo en educación, porque nos temos tres colexios, dos cuales dous son concertados, e hai moitos alumnos de Ourense que estudian neses colexios. Nos lle damos servicios tamén como a hostelería, porque temos máis de 13, temos 13 restaurantes, 13 establecementos hostaleiros que cada día, fundamentalmente cada fin de semana, se enchen de persoas de Ourense. Temos rutas de senderismo, temos moitas cousas que en definitiva lle damos. E lle damos tamén, pois, en algúns casos, unha segunda residencia e en moitos xa a primeira residencia para veciños que traballan en Ourense e que elixiron un Pereiro para vivir. Si un toma unha decisión de cambiarse a vivir, neste caso a un concello moi próximo, é porque ten boas condicións para montar a súa vivenda, un plan de urbanismo que permite unha seguridade xurídica á hora de construir, e ten unhos moi bons servicios para levar a cabo a súa vida, non? Dende servicios de atención á infancia, como son a Aula Concilia, tres colexios, co cual cunha oferta educativa completamente complementaria, donde temos un colexio público, dos colexios concertados, un colexio concertado de tendencia religiosa e outro colexio concertado de carácter laico, co cual cubre incluso todo aspecto ideolóxico. Temos moi bons servicios médicos que próximamente, ademais, se van a ver ampliados que a inauguración do novo centro de saúde. Temos uns bons servicios sociais que atenden tanto, xa digo, a infancia, cunha aula concilia que permite que todos os veciños, todos os nenos do Pereiro podían acudir á aula concilia entre as 7:30 da mañá e as 8 da tarde, con carácter totalmente gratuito para todos os pais e durante todo o ano, e, polo tanto, é unido ás condicións naturais, é unido ás condicións culturais, ambientais e demais, pois fai que, evidentemente, a decisión de mudarse para Pereiro, ya temos as boas comunicacións que ten con Ourense, que fai que estemos a 5, 7, 10 minutos de Ourense, da capital, fai que, evidentemente, pois, sea un lugar de atracción de poboación e que fai que nos últimos 15 anos aumentáramos prácticamente un ritmo de 100 persoas, ou a media de 100 persoas o noso censo anuales, e pasaramos de menos de 5.000 a preto de 6.500 habitantes. Pois, sin duda, temos que ser, estamos moi contentos da xente que ven a viver a Pereiro, pero, desde logo, temos que reconhecer a xente que sempre viviu en Pereiro e a xente que fixo posible que ese Pereiro, que hoxe é un lugar puxante, un lugar, casi unha isla no deserto demográfico, unha tendencia demográfica negativa que tenga a provincia de Ourense e Galicia, casi en xeral, non? Bueno, pois, evidente, temos que mimala o máximo posible. Ben, como lle decía, é moi relevante aos servicios sociais que se lle presta. Nos temos o servicio de axuda no fogar, que se lle presta a todas as persoas que o necesitan. Temos, evidentemente, axudas de outro tipo, axudas sociais que se necesitan. Agora mesmo, este ano, vamos a implantar o xantar na casa, que tamén nos lo están demandando, e esperemos que tamén en poucas datas abramos o centro de día, que temos construído e abramos o centro de día, e logo hai toda unha serie de actividades, non solamente sociais, non solamente os servicios sociais, senón tamén actividades de carácter cultural ou de ocupación, como son moitas actividades que organizamos para eles, memoria, excursións, etc., que fan
que a atención que lle prestemos pues sea xa unha atención con que absoluta delicadeza e que absoluta, bueno, pues dedicación que les merecen. Entonces fai que, bueno, na medida do posible, pues esta xente non solamente non teña que abandonar os seus fogares, tamén hai residencias geriátricas, hai 3 residencias geriátricas no propio concello, co cual, no caso de que se tuvera que tomar unha decisión, tamén temos unha oferta importante para poder atendelos incluso dentro do propio concello. Bueno, con todo eso, fai que a situación das persoas maiores creo que sea unha boa situación e que permanezcan, que é o que queren sempre, o maior tempo posible na súa casa, pero no, con boa calidade de servicio, pero no caso de que tuveran que decidir ou finalmente ter que ir a unha residencia, no seu caso, pois sería entre que demais, tamén teríamos oferta no propio concello. O Parque Empresarial de Pereiros da Guiar, sin duda ninguna, creemos que foi un factor decisivo precisamente para a actual situación. Cando o meu predecesor, o alcalde Eliseo Fernández, tomou a decisión de pedir para que se nos fixera un parque empresarial ali, incluso algúns lo tacharon de utópico, porque temos un parque, o polígono de San Cibrao, ao lado, realmente somos limítrofes con San Cibrao, e nadie apostaba porque o Parque Empresarial de Pereiro tuvera realmente a salida que tuvo e o desenvolvemento que tuvo. Temos que decir que o Parque Empresarial, na actualidade, traballa en NIL preto de 2.000 persoas, hai casi 100 empresas asentadas, e lógicamente está o solo prácticamente agotado, e de feito estamos iniciando os trámites para unha nova fase de ampliación dunos aproximadamente 200.000 metros, porque temos demanda para poder, necesitamos satisfacer a demanda que estamos tendo. Por lo tanto, é unha realidade absolutamente determinante ou capital. Llevo ya explicación en buena medida por qué Pereiro es hoxe o que é. Pereiro es para vivir, tengo muy buenas condiciones para vivir, muy buenas condiciones, como acabo de decir, residenciais, pero Pereiro también tiene trabajo, también tiene empleo, por lo tanto, a suma de ambas condiciones, fan este crecimiento de población y este desenvolvimiento, o elevarnos a cabeza de renta per cápita de la provincia, como nos dan los índices oficiais do Estado. ¿Qué lle fai falta a este parque? É un parque que está ben dotado, é un parque moderno, é un parque que ten boas instalacións, que ten bons servicios. A noso xuicio vai a ter outro puntal moi importante de desenvolvemento, ademais da ampliación, o que hai dúas accións fundamentais. Por unha parte, unha que creemos que vai a ser moi importante, tanto para o propio parque, como para o propio concello, como para a cidade de Ourense. Outro día presentamos que a Diputación de Ourense, co Concello de Ourense, o arranxo dunha carretera, a Estrada de Montalegre, que une a zona cultural de Ourense, onde está ubicado o auditorio, e onde está ubicado agora a nova biblioteca, e onde se vai inaugurar próximamente o servicio, o arquivo provincial, co cual estamos falando da parte cultural en San Francisco, e isto comunica con Pereiro, comunica ca Urbanización de Monterrey, o comunica co Camping de Golf, o comunica co Parque Empresarial e o comunica co Complexo de Monterrey agora mesmo, futuro parque acuático, no que se le acaba de licitar precisamente onte, saliu a licitación a primeira fase das obras, a fase deportiva, está a licitación con 1 millón de euros, e eso está a menos de 4 kilómetros de Ourense, dos dous puntos, por unha carretera que actualmente non é boa. Esa mellora vai a provocar que o Parque Empresarial de Pereiro este a menos de 5 minutos do centro da capital. Sin dúbida, é un elemento máis de atracción para ubicarse as empresas no parque. Por lo tanto, como medida estratégica, sin dúbida, foi así vista tanto por o Concello de Ourense, co que xa digo, hai unha extraordinaria relación, como que a propia Diputación que lidera a redacción do proxecto e que lidera a execución das obras, bueno, pois eso creo que vai ser un factor de desenvolvemento esencial para o propio parque. É como servicio a maiores o que estamos traballando agora, vamos a sacar a licitación, temos un anteproxecto que presentamos ao vicepresidente da Xunta e que acolleu moi favorablemente, e que agora vamos a sacar a licitación o proxecto dun edificio multiusos no propio parque, que daría servicio, por unha parte, ás necesidades da propia asociación empresarial e ás necesidades dos propios traballadores do parque, e ademais, pues, evidentemente, albergaría servicios municipais que tamén hoxe se atopan dispersos, e sería un colofón pues, moi importante para os servicios do parque. Hoxe temos un elemento ou un
factor, vamos, un establecemento completamente asentado, que é o Encoro de Cachamuiña. O Encoro de Cachamuiña, hoxe mismo, é un encoro que ten un paseo perimetral de 4 kilómetros, moi accesible, de fácil realización para persoas incluso que non estén en boas ou en óptimas condicións. Por lo tanto, a partir de aí temos toda unha estructura. O Encoro de Cachamuiña encontrase no curso medio-baixo do río Loña, e ese vai ser o fío conductor tanto que nos vai adentrar no que é a propia Ribeira Sacra, porque non somos porta da Ribeira Sacra, somos lugar de paso obligado para a Ribeira Sacra, é o concello fundador da Ribeira Sacra. E entón, eso, a través do curso de Loña, nos leva ahora mismo, xustamente o luns, un obradoiro vai a recuperar unha ruta que estuvo en vigor e que tamén recolle un elemento fundamental etnográfico do noso concello, como son a ruta dos muiños, varios muiños que constituíron unha actividade económica na primeira parte, ou hasta ben entrado a máis da mitad do século XX. Esa ruta dos muiños nos vai levar a Tarmariz, e por outra parte estamos con o Concello de Ourense cun anteproxecto tamén para unir ese embalse, que sería o núcleo central, con Mende, co Ourense Termal, co cual podíamos, en pouco tempo, vamos a ter un espacio de lineal de unos aproximadamente 30 kilómetros, que nos vai a permitir, por unha parte, nos permite múltiples combinacións, nos permite, por unha parte, relacionar o Ourense Termal desde Mende co Encoro de Cachamuiña, co Pereiro Natural, e por outra parte nos permite dende aí, se se quere continuar, o propio Encoro, que é un atractivo turístico e un atractivo de ocio de primeira magnitude, nos lo permite unir ata a entrada dun pobo xa señeiro como é Armariz da Ribeira Sacra, a través dun entorno moi bo. E, polo tanto, iso é un gran proxecto que estamos seguros que nos vai a atraer moitos visitantes e que vai por a enorme riqueza e variedade que ten esa ruta. Hai moitos proxectos, pero eu quizá remato con dous importantes. Dende logo, un que tamén creemos que vai a ser un proxecto moi importante, que é unha aldea modelo. Vamos a probar unha aldea modelo nun pobo que sufriu a despoboación, nun pobo que ten todos os elementos para ser unha aldea modelo. Pero esta aldea modelo, ademais, ten unhas características un pouco singulares respecto de outras. E por iso a destaco. É unha aldea modelo que podemos chamar metropolitana, porque ao marxe de facer algo xa absolutamente importante, como é a recuperación, a limpeza, a prevención de incendios e a recuperación da actividade económica, porque temos varios gandeiros que están interesados, ou seja, aquí os produtores temos-los claros, máis espacio que tuveramos, e é o que llevamos a plantear tamén a Xunta de continuar. Temos o círculo cerrado, pechado, do que é a aldea modelo, a limpeza do monte e o aproveitamento do monte. Pero, precisamente, esta acción vai a poñer en valor o que é o pobo en sí, que é un pobo que foi despoboado, que ten moitas posibilidades de rehabilitación e que ten posibilidades, con o noso Plan Xeral de Ordenación Urbana, de nova construcción. E todo iso a 7 minutos do noso parque empresarial e a 10 minutos ou 15 minutos como moito de Ourense Capital. Por iso creemos que debería haber unha revitalización, e de feito xa hai movimentos en forma de compras de alguna vivenda, ainda que non se empezou o proxecto, pero como xa é público, pois habría un proceso de repoboación, o cual é importante. Por iso decimos que esa característica non é, se me permite, unha aldea modelo máis, sino que é unha aldea modelo que falamos metropolitana, é unha aldea modelo que ten fibra óptica ahora mismo, é unha aldea modelo que está a 10 minutos da capital, é unha aldea modelo que ten o traballo, o polígono de San Cibrao e o noso parque empresarial, 10.000 persoas que traballan aí, están a 5 ou 7 minutos de aí, e, por tanto, entendemos que ten todas as condicións para ter unha rehabilitación importante. E logo, os proxectos culturais que temos. Pouca xente sabe que en Pereiro da Guiar temos tres figuras de gran relevancia, nacidas ali. Por unha parte, o padre Feijó, que naceu en Casdemiro, en Melias, un ilustrado, e que nos queremos reivindicar suficientemente a súa pertenencia.
e queremos reivindicarlo, vamos a facer inicialmente con algo que tampouco a xente coñece moito, como é a súa defensa da muller, para que sea un pouco o noso engarce histórico can defensas de política de igualdade que levamos a cabo. Por outra parte, temos o coronel Cachamuña, o libertador de Vigo, moi apreciado como héroe da Reconquista de Vigo, pero pouca xente sabe que naceu e morreu en Pereiro da Guiar, precisamente no povo de Cachamuña, onde o encoro de Cachamuña que antes lle facía referencia. E, por último, temos outro persoeiro que delevou a cabo a boa parte da súa actividade, tamén no noso concello, que é Xosé Ramón Fernández Oxea, ben Xosei, o polígrafo galego, que fixe un estudio da parroquia galega a principios de siglo, nos anos 20, do século XX, e que para nós é unha persoa moi querida. De feito, o colexio leva o nome de Ben Xosei, varios clubs, un club de atletismo, de axedrez, levan o nome de Ben Xosei, e, portanto, o que vamos a facer é recuperar, pois, efectivamente, todos aqueles lugares, cunha ruta cultural que uniremos a esta ruta, estas rutas de naturales, precisamente porque xustamente esa ruta dos Muiños pasa para a parroquia de Santa Marta, e faremos unha desviación precisamente para unir cunha ruta cultural por os lugares que frecuentou o ilustre polígrafo galego. Por tanto, este aspecto de recuperación do noso rural e da atracción de poboación en sitios que ahora mismo teñen moitas posibilidades de atraela, e por outra parte esta política cultural de reivindicar estas tres accións ou estes tres persoeiros que poucos concellos poden presumir de ter, pois creemos que van a conformar ou van a complementar toda a política turística, toda a política, serán os motivos máis de atracción, sin dúbida, para que a xente elixa Pereiro para vivir.